Unha novela da Granxa Galloso Castro alcanzou unha das maiores cotizacións na poxa de Acruga celebrada en Becerreá, 3.300 euros. A Deputación presentou un total de 5 xovencas do Centro de Recría da Granxa Provincial que se venderon a un prezo medio de 2.630 euros. O deputado de Recursos Sostibles, Roberto Fernández Rico, asistiu a poxa canda o presidente da Asociación Nacional de Criadores de Gando Vacún Selecto de Raza Rubia Galega, César Dorado. A Granxa Galloso Castro é un dos piares que garanten o apoio da Deputación no sector primario e un referente en Galicia. As instalacións citas en Castro de Rei acubillan o centro de recría que é o primeiro de iniciativa pública creado en España e a Granxa Experimental de Leite, tamén pioneira en Galicia.